pena estar estes días na cárcel. Mereceu porque, ao fin, conseguimos o que buscábamos. Gracias, porque a partir de agora, cando a un lle pregunten de que pueblo é, podrá dicir con todo orgullo do mundo, son de Allariz. Senón que hoxe, que por fin estamos todos xuntos, estamos tamén a escribir unha das páxinas máis bonitas da historia de Allariz. Cando dimitiron o alcalde e o equipo de goberno, como a valorastes, como a vivistes? Parte da dirección do BNG se puxo en contacto coa dirección do Partido Popular Provincial para comunicarlle de que a solución única que podía ter o conflito a partir dese acontecemento da prisión era que o alcalde dimitise, que a alcaldía permanecese no Partido Popular, pero que nombrase a cualquier outro compañeiro, pero que o alcalde tiña que dimitir. Esa era a única solución a que estaba disposta a ceder os veciños de Allariz. Hemos llegado a una situación en que para nosotros lo que más interesa, lo que más prima es la paz, el sosiego, el bienestar y la cordialidad de nuestros paisanos alaricanos. Por lo tanto, hemos creído que si nosotros, con este gesto de voluntad, con este gesto de magnanimidad, o sea, que podamos decir, que nadie nos puede decir que hemos sido forzados, lo hemos hecho conscientes y voluntariamente, presentamos nuestra dimisión, yo como alcalde y concejal y mis compañeros como equipo de gobierno también. Y entonces, con esto os quiero decir que definitivamente el equipo de gobierno como el alcalde de Allariz presentan su dimisión como miembros de la Corporación Alaricana. Salimos de traballar, fun tomar un viño a un bar donde xa puñan o alcalde de Allariz e a Corporación terminan de dimitir. Pues, xa ves, saltando no bar, abrazándonos que estaban ao lado, que non conocía, che daban a bravana. Eu, pois a verdade que nin me alegrei nin me entristecín, non? Foi sobre todo unha sensación de alivio, non? Con alegría. Que máis con alegría, dixen. Por fin chegou a hora. Eu creo que Allariz non é nin mellor nin peor que outro pueblo, pero o propio conflito nos valeu a nós tamén para socializarnos entre nós. Creo que fixo que eu creo que se sigue reflexando hoxe co apoio que sigue tendo, que seguimos tendo, porque, bueno, fixo que nos socializáramos máis, digamos. Participar nun acontecimento colectivo onde prevaleceron os intereses do povo sobre intereses persoais. Non, a xente foi, os veciños, extremadamente xenerosos, participativos, en aras de buscar o mellor para o seu povo. Eso é unha mostra de dignidade colectiva da que creo que todos nos sentimos orgullosísimos, non? Como dice Moncho, pasaras, o sea, estares aí, todo o mundo tan solitario, todo o mundo mirando por o ben do povo realmente, porque nadie se preocupaba, porque se en algún momento quixeras preocuparte máis de ti, o mellor non haberas estado en algúns dos momentos que foron duros. E como se pensaba máis, penso que no interés do conxunto do vecindario, do pueblo en xeral, penso que eso que foi importante. Eu creo que foi un triunfo da política con letras mayúsculas. Estamos moi acostumados a que a política sexa un xogo sucio de acordos
innombrables, de opacidade, de pactos extraños. Aquí foi o triunfo da limpeza. Queremos isto, reivindicamos isto, é xusto, e estamos dispostos, como decía Teresa, a abandonar a nosa vida persoal, a deixar moitas cousas que podíamos estar ocupados por este interés xeral que queremos supremo e superior a todos nós. O pobo está feito fundamentalmente de persoas, non? Cando falamos de Allariz, pois é máis fácil falar de Románico, de Río Arnoia, de casco histórico, pero detrás de todo eso están as xentes, están as persoas. Foi posible empezar a cambiar a mentalidade dos veciños de que o mellor alcalde era o pobo, de que non podíamos seguir tendo frente da institución municipal a persoas que pensaban que o concello só eran eles, que a participación popular non tiña campo ningún para poder expresarse, e, polo tanto, esta rexeneración democrática era unha das primeiras cuestións que queríamos conseguir. A ver ahora a limpieza que hai, que como dice algún, dice, está máis limpias as calles de Allariz que a miña casa. Caminou moito, pero desde logo para min, a millor o meu pueblo vai para arriba. Hai máis alegría, miran por os vellos, miran por os nenos. Para min foi un cambio radical o que pasou no conflito. E se hoxe houbera outra vez, houbera que facelo, houbera ido outra vez. E despois que joder, pos nosos fillos e pos velliños que moitos morreron estes 18 anos, que ese que me dicías tú que estaba co bastón e outros morreron, pero carallo, morreron con unha sonrisa na boca porque viron cambiar o pobo pa ben. E moito cambio en pouco tempo pa moi ben. Eu son un analfabeto, mas comprendo eso. É un orgullo de ser de Allariz. Totalmente diferente, porque sobre todo foi por cariño, por o cariño que moito que lle tiña a xente ao pobo, e foi ben levado, non houve un solo bofetón. Aquí é xente que máis que menos sigo dicindo que neste pobo lee un libro moi importante. Que un poeta galego, Xiuno Beneira, decía: Galiza, a forza do noso amor non pode ser inútil. En Allariz demostrouse que a forza do noso amor non foi inútil.